mí o primeiro paso en esa evolución. É a primeira vez na que realmente me permito facer todo o que eu quero, unha producción propia, e sobre todo a primeira vez na que conseguín crear unha linguaxe única nos meus dous mundos. Encontrar ese medio camiño entre a música clásica, que é a miña formación, e a música popular galega, que é a miña vocación, nun disco como este, non? Que ainda que todos os temas son de autor, e todos os temas son ou meus, ou de Xan Padrón, ou de Víctor Prieto, ou Rosa Cedrón, ou Raquel Pato, creo que conseguí por fin, despois de 11 anos de carreira en solitario, conseguí unha linguaxe propia, non? Unha linguaxe que eu sinto como verdadeira, como honesta, como sincera, e que é a primeira vez na miña vida que consigo facer algo do que estou realmente contenta, non?